Cando naceu a Radiotelevisión de Galicia, os primeiros oíntes e telespectadores sorprendéronse de algúns nomes galegos das cidades e países e dos xentilicios que designan os que neles viven. Afeitos a oíren únicamente a versión castelá, por exemplo, Moscú, iraní, japonés, algúns pensaban que esa era a forma natural e mesmo orixinal. Pero á redacción de San Marcos as noticias non chegaban só das xencias en castelán. Tamén chegaban en inglés da axencia Reuters e en francés de France Press. Isto fixo ver que Moscova era máis coherente co orixinal ruso Moskva, co noso adxetivo moscovita e tamén co que se dicía noutras linguas. E como o iraniano é unha lingua indoeuropea e non semita, viuse que lla caía máis o sufixo indoeuropeo iano co sufixo i. Por iso en galego e en moitas outras linguas dicimos iraniano e non iraní. Atendendo ao que acontecía en todas as linguas europeas, os galegos empezamos a oír falar dos nicaraguanos, das autoridades habaneiras, dos quebequeses do Canadá, e nisto calcamos o sufixo orixinal que eles usan cando se chaman quebecois. Foi así como os reporteiros galegos empezaron a informar dos países e da xente dos máis distantes confíns da terra, de Romanía e do romanés, de Argentina e dos argentinos, de Marrocos e dos marroquís, de Angola e dos angolanos, ou do Xapón e dos xaponeses. Todo isto houbo que decidilo por un acordo oficioso e de urxencia cos lingüistas da academia e da universidade. E así estableceuse unha das pautas posibles para este asunto: axeitar o topónimo orixinal directamente á fonética galega. Esta pauta, que despois adoptarían tamén os libros escolares de Ciencias Sociais, recibiu posterior respaldo da Real Academia Galega. Cabe aínda unha maior proximidade aos topónimos orixinais, tal como pide a ONU dende hai 70 anos. Pero de momento, en Galicia, esta é aínda a opción oficial. Líquido de cor branca que dan as vacas ou mochilas. Leite. Obxecto que serve para xogar. Xoguete. Serve para despechar as portas. A chave. Ves como sabe? Vostedes saben que as Illas Malvinas deben o seu nome a que en francés son Malouine. E en francés son Malouine porque as descubriron mariñeiros de Saint-Malo. Cando as conquistaron os ingleses puxéronlle de nome Falkland. E cando foi a Guerra das Malvinas, uns falaban da Guerra das Falkland e outros falaban da Guerra das Malouine. Parecían dúas guerras diferentes. Claro, se cada lingua a cada sitio do mundo lle pon o seu nome, non hai maneira de facer mapas. Non é posible a navegación automática. E por esta razón, a ONU, dende 1950, ven recomendando que se poñan de acordo as academias de todas as linguas e os estados todos do mundo para que a cada lugar do mundo non lle corresponda máis que un nome, como se fora unha marca comercial. O proceso é longo, pero a globalización lévanos necesariamente a iso. Lévanos de seu. Abur.